A ver, temos a... Bueno, ademais de un gran periodista, gran comunicador e gran amigo, Terio Carrera, andai moitos anos, bueno, teu é a volta ciclista, non? Bueno, sí, o ciclismo é a miña paixón, sempre... Ademais, unha paixón, eres un cra en canto a transmitir todo o coñecemento dos ciclistas e todo o que envolve ese mundo, eh? No, eu non considero tanto. O que pasa é que cando a un lle gustan as cousas, pois lle pon moito interés. Deixe que che bote flores en el Fernández. Eso ante todo, eh? No, pasa que... Cando aún lle gustan as cousas, pois se pon moito interés. A mí me gustou o ciclismo desde cativo. Meu pai fundou o Club Ciclista Pontareas, foi quen levaba as carreiras a Pina, Teixeira, Mamei, todo iso desde pequeno. Me gusta moito, sobre todo, que lle teño moitísimo respeto ao ciclismo e aos ciclistas. E eu creo que é un luxo e un privilexio para todos os galegos ter a Volta a España durante estes anos aquí, que é unha disculpa deportiva, pero no fondo é unha gran promoción turística que se fai de Galicia. Galicia está sendo coñecida en moitos lugares, isto está sendo retransmitido a 180 países no mundo. Eu creo que mesmo os galegos non sabemos o lugar tan maravilloso no que vivimos. Terio, e a galega non pode apostar polo Giro de Italia? Anos atrás, sí, non? Donde eras tú? No, e estamos facendo Giro de Italia desde o ano pasado outra vez, fixémolo no 2013, fixémolo no 2014. Sí, porque está claro, está xa está. O que pasa que, no, a Volta a España é imposible. A Volta a España, chegar a Volta a España é imposible. É complicado. A empresa que agora mesmo leva a Volta a España é 100% francesa, é ASO, a empresa que fai o Tour de Francia, a empresa que organiza o Dakar e que organiza grandes eventos a nivel europeo. Hoxe, aquel termo de Unipuli xa desapareceu prácticamente e é iso que domina. E para unha televisión autonómica estar ou levar o peso da Volta a España sería moi, moi complicado. Nós temos a posibilidad de que nos ofrecen o Giro de Italia, que é unha carreira espectacular, moi, moi bonita, e estamos facendo desde Santiago, e, bueno, pues eu creo que tamén é un reto, un desafío, e unha cousa guapa ter ciclismo, non? Mágoa de non ter moitos ciclistas galegos, nin ter o equipo galego outra vez, pero, bueno, eu creo que co tempo todo vai volver á normalidade. E nos vamos a deixar xa, que sigas aí cos compañeros, que a mí todo traballo, veña. Veña, gracias. Foi un placer volver a escoitar. Placer para min. What would I do without your smart mouth? Drawing me in and you kicking me out. You've got my head spinning, no kidding. I can't pin you down. What's going on in that beautiful mind? I'm on your magical mystery ride. And I'm so dizzy, don't know what hit me, but I'll be alright. Give your all to me, I'll give my all to you. You're my end and my beginning, even when I lose I'm winning. 'Cause I give you all of me, and you give me all.
I give you all of me, and you give me all.